Ben, bon día, agradecervos antes de nada que esteades hoxe aquí nesta mañá un pouquiño fría nesta comparecencia, nesta conferencia de prensa que ten por obxectivo facer unha avaliación por parte do Bloque Nacionalista Galego da situación un tanto extraña, xerada coas peaxes da AP9, un tanto extraña porque, como é sabido, existe unha previsión a partir do acordo de investidura que o BNG asinou co Partido Socialista no mes de xaneiro, que compromete o Goberno unha baixada das tarifas da AP9 e, no entanto, o que encontramos o día 1 de xaneiro foi unha nova subida. Isto, desde logo, para o Bloque Nacionalista Galego é inadmisível, non? Que as portaxes da AP9 volten a subir cando nese acordo de investidura o BNG incorporou a previsión de que por primeira vez en 40 anos se producisen baixadas e descontos e, ademais, existen as partidas orzamentarias necesarias para poder aplicadas. Por tanto, o primeiro que faremos será registrar esta mesma semana unha iniciativa no Congreso para preguntar ao Ministerio por que non se produciron as baixadas que deberían terse producido. Unha iniciativa para que aclare cales foron as razóns por as que non se aplicaron estas baixadas e si unha nova subida. Porque é evidente que houbo tempo suficiente como para poder realizar as mudanzas normativas que deben materializarse vía decreto, na medida en que estas mudanzas puideron estar previstas con antelación para que as novas tarifas entrasen en vigor no comezo de ano. O Ministerio sabía con certeza que os orzamentos do Estado ían ficar aprobados no mes de decembro, porque tiña os acordos que garantían votos suficientes para que iso fose así, e me imagino que tamén sabía que o ano comeza no día 1 de xaneiro. Por lo tanto, nada impediu que puidesen ter feitas esas modificacións. E máis, se repasamos a hemeroteca, vemos que a finais de outubro o Ministerio falaba xa de que estaba traballando nesas mudanzas normativas, nesas modificacións regulamentarias para poder aplicar. Fixo no mesmo momento en que se anunciaron o proxecto inicial de orzamentos e as partidas correspondentes á AP9. En todo caso, como estamos na situación que estamos, é evidente que o hai que facer canto antes. E, desde logo, o BNG considera que 3 semanas son máis que suficientes para que o Ministerio poida proceder a aprobar os cambios regulamentarios que, polo visto, non preveu con anterioridade para que neste mes de xaneiro entren en vigor as novas tarifas con rebaixas e con descontos para as persoas usuarias recorrentes. E nisto queremos ser moi claros. Se non for así, o BNG chamará a sociedade galega a mobilizarse para obrigar o Goberno a cumprir o que figura no acordo de investidura e para que, na práctica, asuma os compromisos establecidos con Galiza. Porque nós dixémolo unha e outra vez. Este acordo de investidura non é un compromiso do PSOE co BNG. É un compromiso do Goberno con Galiza e, por tanto, que debe cumprir. E, desde logo, nós somos conscientes de que hai unha enorme indignación, que hai un grande descontento que nos fan chegar todos os días tanto persoas particulares como profesionais do transporte que, como é coñecido públicamente, están falando xa de organizarse e de mobilizarse. E, de logo, o BNG vai apoiar calquera iniciativa nese sentido se o Goberno sigue incumprindo o previsto no acordo
de investidura. Nese acordo, hai que lembralo, o que está recollido son tres cuestións. Para alén de unha cuarta que é de maior calado, como é aprobar a transferencia da P9, non? Que pode facerse por distintas vías. En principio, nese documento o que se falaba é de retomar a proposición de lei que levou o Parlamento de Galiza ao Congreso, que hai que lembrar que tamén foi por iniciativa do BNG, se aprobou por unanimidade no Parlamento de Galiza, e que posteriormente foi a debate no Congreso sin que chegase a concluírse por o fin da legislatura anterior, non? Pero para alén desa cuarta hai tres medidas que deben porse en marcha canto antes. Por un lado, que non se produza, porque o asume o Estado nos orzamentos, ese incremento de 1% anual acumulativo durante 20 anos que corresponde aos convenios asinados no ano 2011 por José Blanco, Partido Socialista, e no ano 2013, sendo ministra de Fomento, Ana Pastor, do Partido Popular. É dicir, que non se produza ese incremento de 1%, que o que estaba previsto é que fose acumulativo durante 20 anos, non se vai producir porque de ano en ano vai ser asumido polos orzamentos xerais do Estado. Hai a partida para que no ano 2021 isto poida ser así. Segundo, que se libere de portaxe o tramo entre Vigo e Redondela. Tamén existe a partida para asumir ese custo. E terceiro, que, sen dúbida, a medida de maior impacto, que se proceda á bonificación de 100% aos usuarios recorrentes, quer dicir, aqueles que fagan 2 ou máis viaxes ao longo do día, calquera día da semana, e sexan particulares ou profesionais. Isto é o que está recollido, non? De forma que vemos que a xestión ao longo de moitos anos do Partido Popular ou do Partido Socialista supuxeron prórrogas na concesión, ampliación, por tanto, do período concesional e suba permanente de portaxes. Por primeira vez no ano 2021, grazas ao BNG, se vai producir unha baixada e se van producir bonificacións, é dicir, vaise inverter a tendencia. E isto é unha medida longamente agardada. Nós vamos seguir traballando por o obxectivo dunha AP9 galega e sen peaxes, mas somos conscientes de que este é un paso fundamental que moita xente estaba esperando e que, polo tanto, o Goberno non pode seguir demorando a súa aplicación, porque, ademais, ten un impacto na economía do noso país. Hai que lembrar que a P9 é unha vía que articula todo o eixo atlántico, onde se sitúan 5 das 7 cidades galegas, onde se sitúan os 3 aeroportos, onde se sitúan a práctica totalidade dos portos de interese xeral e tamén a maior parte da actividade económica do noso país. Por tanto, esas portaxes abusivas que ata agora viñamos padecendo na AP9 son un lastre para o desenvolvemento económico porque supoñen sobrecustos importantes para as empresas situadas neste ámbito e especialmente para as que se dedican ao transporte e a logística. Por tanto, as baixadas das peaxes terá un efecto, sen dúbida, positivo tamén no desenvolvemento económico do noso país. Eu quero rematar dicindo que entendemos e sabemos, somos conscientes de que hai moita expectativa e de que hai moito enfado. Por tanto, chamando o Goberno e os partidos que o sustentan a que reflexionen e a que rectifiquen canto antes, para poder aplicar esta medida tamén o antes posible, como decía, neste mes de xaneiro, porque iso é o que esperan todos os galegos e galegas. Non sei se...
ten que modificar os acordos con Audasa vía decreto. É isto o que corresponde. Por tanto, é unha cuestión, eles o que din é que teñen que negociar con Audasa como se produce. A ver, o acordo está asinado do 4 de xaneiro do ano 2020. E máis, a previsión é que fose aplicado con anterioridade porque inicialmente pensábase que iba a haber orzamentos no ano 2020. Finalmente, como consecuencia da situación de emerxencia sanitaria, isto non se produciu. Pero, desde que se comezou a traballar nos orzamentos do ano 2021, puideron ter máis que acordado con Audasa como se iba a resolver isto, non? Mais supoño que hai algunha cuestión que mesmo depende da evolución do tráfico, non? Que é algo que tamén están alegando, pero que terán que ir tamén prevendo sobre a marcha. Digo porque unha das cuestións que din é que os descontos da P9, un dos efectos que vai ter é que vai aumentar o tránsito nesa vía, ao ser máis barata. É posible que sexa así. Eu creo que, ademais, é desexável que sexa así. Porque hai que lembrar que hoxe moitos transportistas, camións, vehículos pesados, para evitar o sabrazo que supoñen as peaxes da P9, circulan por vías convencionais. E isto, o efecto que ten é que colapsa o tráfico, ralentiza o tráfico, aumenta o risco de accidentes e aumenta tamén, por tanto, os custos sociais, non? Porque, ao final, os accidentes asumímolos en boa medida entre todos, non? En fin, por tanto, é bon que aumente ese tráfico. E eu creo que é positivo porque suporía que desconxestionaría as vías convencionais. Eu creo que tamén por iso paga a pena que isto se aplique canto antes. Gonzalo Caballero, que está na bonificación na P9 histórica, que iba a levar só o selo dos deputados socialistas, que apoiaron os orzamentos, que negaron o pai, por lo tanto, non pode cobrar. En fin, eu creo que Gonzalo Caballero, en vez de dedicarse sempre a xustificar o que fai e, sobre todo, o que non fai o goberno, faría bastante mellor se se dedicase a defender os intereses de Galiza. E, sobre todo, se se dedicase a non mentir, porque, claro, a estas alturas de dicir que a baixada das peaxes da P9 é unha cuestión do PSOE e que o BNG votou en contra e que non o cree ninguén. E máis, desménteo o seu propio goberno, o sea, que debería ter cuidado, porque é o goberno quen di que Gonzalo Caballero está mentindo. Esta é a folla do informe de cumprimento dos compromisos que presentou o penúltimo día do ano o presidente do goberno, Pedro Sánchez. Nesta folla recóllense aquí as 5 medidas en relación coa P9. Antes dixen 4, hai unha que é de infraestructuras que efectivamente está nos orzamentos, que é a modificación do chamado nó de bombeiros en Pontevedra. Aquí están estas 5 medidas. A primeira columna é se estaban previstas no programa da coalición de goberno. Non. E a segunda columna é, por tanto, a que corresponden. Acordo co BNG. Acordo co BNG, acordo co BNG, acordo co BNG. Isto é o que di Pedro Sánchez e é o que di o goberno. Ou seja, que debería ter máis cuidado Gonzalo Caballero para que non sexa o seu propio goberno quen o desautorice. Porque, ademais, hai que lembrar que isto é o acordo de investidura. E que significaba o acordo de investidura? Que o BNG votaba a favor da investidura de Pedro Sánchez e o goberno se comprometía a isto. Eu reto a quen queira a que mire no acordo de investidura se hai unha soa mención a que o BNG deba votar a favor dos orzamentos para que isto obrigue o goberno a cumprilo. Non hai absolutamente nada. Nós cumprimos a nosa parte no acordo de investidura, que era votar a favor
de que Pedro Sánchez fose presidente do goberno. E agora o goberno correspondelle cumprir a súa. E non ten nada que ver cos orzamentos. É evidente que a posición dos orzamentos, e tamén niso debería ser máis prudente, do BNG, tivo que ver con que nos presentaron unhas contas que prexudicaban gravemente o noso país, que discriminaban o noso país. E, como dicía antes, en vez de justificalos, pois farían bastante mellor defender os intereses de Galiza diante do seu propio partido e do seu propio goberno. Pero, en fin, nós tampouco queremos entrar en polémicas. O que queremos é que se avance. O que queremos é que isto se aplique xa. E para iso dicimos 3 semanas son máis que suficientes. E para iso tamén queremos deixar claro que se o goberno non cumple, o BNG vai chamar a sociedade galega a mobilizarse, porque isto hai que cumprilo sí ou sí. Supoño que non, imagino que non será nada persoal. Eu supoño que o Partido Socialista non lle gustou que o BNG mantivese a súa coherencia en defensa dos intereses de Galiza no debate orzamentario. Por qué? Pois porque desa maneira quedaron en evidencia que estaban apoiando uns orzamentos que eran malos para o noso país, que eran peores que os últimos que presentara o Partido Popular, que ainda baixaban 104 millóns de euros en relación cos orzamentos de Montoro do ano 2018. E foi o BNG quen puxo en evidencia esta discriminación flagrante con Galiza dun descenso do 11%, cando outras comunidades autónomas subiron por riba do 50%. Andalucía, Valencia, Navarra, Asturias, Cataluña, Murcia, en fin. O debate orzamentario xa pasou, pero parece que o PSOE o dixireu mal, non? Porque, como non tiña argumentos, pois se dedicou aos ataques ao BNG. Creo que, como xa dixen naquela altura, se todo ese esforzo que empregaron para xustificar un xustificável o tivesen utilizado para convencer o seu goberno de que non discriminase o noso país e de que aumentase os orzamentos, iríanos mellor, bastante mellor a todos. En fin, como digo, non queremos entrar en ningún tipo de polémica. Creemos que é un momento de que algo que moitísima xente está esperando pois se vexa cumprido. E non hai razón para non cumprilo. E iso é o que tiña que explicar o PSOE. Sería bastante mellor tamén para o Partido Socialista de Galiza que o día 1 de xaneiro, en vez de que nos anunciasen que a P9 é unha vez máis a autostrada que máis sobe de todo o Estado español, pois nos anunciasen de que por primeira vez vai baixar. Iso era o que esperábamos e eles saberán por que non o fixeron, pero teñen que facelo. Teñen que facelo. Entendo que a exigencia do BNG é que se aplique xa as rebaixas o 1 de fevereiro, que vamos por longo de fevereiro, as 3 rebaixas, digamos, pactadas ou... Sí, as 3, porque... Entendés que as 3 poden entrar en vigor? Claro, é que hai partidas, hai ao final 55 millóns de 3 partidas que suman 55 millóns de euros para cada unha destas medidas, non? Hai unha de 50 millóns de euros para as bonificacións e hai outras dúas que suman casi 5 millóns de euros para a liberación de peaxe do tramo Vigo-Redondela, que é de xustiza, porque ademais Vigo é a única cidade que neste momento non ten, digamos, un acceso libre de peaxe e tamén para asumir ese 1% acumulativo, non? Para asumir o ano 2021, claro. Nos anos próximos terán que ir aumentando esa partida para asumir as de anos sucesivos. A gratuidade na volta nos traxectos de ida e volta sería para calquera vehículo ou únicamente para os que utilicen un número mínimo de veces por semana ou por mes? No acordo de investidura non se limita a iso. O que se di é usuarios recorrentes, aqueles que fagan polo menos 2 viaxes no día, calquera día da semana, e
sexan particulares ou profesionais, non? Por tanto, nós o que esperamos é que se aplique como está recollido, calquera restricción ou limitación. Recorrente, entendo unha persoa que vai un número X de veces ao mes, por exemplo. Que se eu vou hoxe un día solto, segundo o que está pactado, teria que ter o viaxe de... Sí, porque o que se di no acordo de investidura dice usuarios recorrentes. Aqueles que fagan 2 ou máis viaxes ao día, calquera día da semana, sexan particulares ou profesionais. E, bueno, o acordo de investidura está colgado na página web do BNG, e, polo tanto, é accesível, podese constatar esa redacción, non? Non se di usuarios recorrentes aqueles que fan 12 viaxes ao mes, non. Dice aqueles que fan 2 viaxes ou máis ao día. Iso que se di. Sí. Moi ben, pois se non hai nada máis, moitísimas grazas e como non tiven ainda a oportunidade, pois feliz ano a todos e todas.